Buenas noches, señora alcaldesa de la ciudad de La Coruña. No vino. Señor delegado del Gobierno, señor consejero de Cultura, Lengua y Juventud, acentuado en la U. Tampoco vino. Señor administrador único de Sargadelos. Bueno, lo importante, compañeras, compañeros, amigas, amigos, estamos aquí para celebrar la fiesta de nuestro teatro, del teatro que hacemos aquí y ahora, del teatro que hacemos un día sí y otro también, del teatro hecho en nuestra lengua, el gallego. Hablar de teatro aquí y así, ahora, en este escenario, y justamente hoy, puede resultar un poquito extraño, ¿no? Pero no es nada que no pase todos los días en los medios de comunicación. Leemos los periódicos en un idioma que no nos corresponde porque nos traducen y cada vez nuestro idioma es más pobre porque lo van empobreciendo. Esta es la realidad publicada en numerosos medios cada día, eso sí, muy subvencionados por la Xunta de Galicia. Pero tenemos la suerte de vivir donde vivimos y, como bien dijo el consejero de Cultura, Lengua y Juventud, acentuado en la U, en septiembre pasado, cuando acudió al Consejo de las Lenguas Oficiales del Estado, y esto lo voy a leer textualmente traducido: vivimos en un modelo lingüístico cordial e integrador que no genera conflictos porque empleamos nuestra lengua como puente, nunca como muro. No sé vosotras, yo me quedo mucho más tranquilo. Un modelo integrador, vou cambiarse de idioma, que o Instituto Galego de Estadística retratou o pasado mes de outubro na súa enquisa pública do uso do coñecemento e uso do idioma galego. Os datos indican que, por vez primeira, o castelán é o idioma predominante en Galicia. Estos son los datos del presente. De nosotros depende que el futuro suene con esta música. Ou que o futuro soe así. Boa noite, señora alcaldesa da Coruña. No, en galego tampouco veo. Vale. Señor delegado do Goberno. Señor conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. No, en galego tampouco veo e non se espera tampouco. Vale. Amigos, amigas, compañeiras, compañeiros, hoxe estamos aquí neste día para celebrar benvidas a nosa festa, a festa do teatro galego. Falemos logo desa ponte da que falaba o conselleiro. Miremos cara atrás cando no 2009 o presidente da Xunta aparecía na manifestación de Galicia bilingüe. E comparémolo coa situación actual. Esa ponte que nos levou dentro do decreto do plurilingüismo ata hoxe. Un decreto que se levou a cabo sendo secretario xeral de Política Lingüística, o actual director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. O seu sucesor, Valentín García, leva no seu posto dende o 2012. O noso máis coñecido Jacobo Sutil, ao que xa lle temos certo cariño despois de tantos e tantos anos de roce tonto, leva no cargo desde 2013. Claro, preguntámonos se nada vai cambiar, para que necesitamos un novo conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude? Esta é unha pregunta que non queremos renunciar a tela na cabeza, porque, como xa dixemos, o futuro depende de nós. A lingua é a nosa forma de nos expresar, de comunicarnos entre nós, pero tamén é a base dun tecido cultural, do noso sector. Sin a nosa lingua, moitas e moitos de nós probablemente non teríamos traballo. Dende logo, o secretario xeral de Lingua, seguro que non. E quizáis tampouco o tería o director xeral da antiga CRTVG ou o novo de CESAG ou... Bueno, o peso que tiveron e que deben continuar a ter os medios públicos na difusión da lingua resulta indubidable. A dobrase e a produción de ficción foron pezas triangulares para o noso idioma. Deben volvérselo. Como tamén debemos de reclamar a nosa visibilidade na televisión española, porque nos pertence.
Claro, se falamos de medios públicos non podemos deixar de falar da nova lei de medios audiovisuais que acaba de ser aprobada pola maioría do Partido Popular no Parlamento. Unha lei a que nos opoñemos frontalmente por todo o que implica maior control político, a laminación da labor xornalística, a apertura a outras linguas e a disminución das maiorías para a elección da Dirección Xeral da CRTVG. Un director xeral que despois de 16 anos 350 venres negros segue no seu cargo. Un director xeral que ten moi claras cales son as súas prioridades e que chegou a afirmar en sede parlamentaria que se ten que escoller entre a imaxe da casa ou o dereito á información, queda co primeiro. Por iso, non nos vamos cansar de repetir que necesitamos uns medios públicos que reflictan a realidade dun país, sobre todo cando ese país manifesta unha vontade e berra cousas como altri non. A CRTVG está a celebrar o seu 40 aniversario. A Asociación de Actores e Actrices tamén estamos de aniversario o próximo mes de maio, faremos tamén as 4 décadas. Esta asociación deu pasos esenciais cando todo estaba por facer. O camiño de teatro, a formación, a mellora dos dereitos, todo foron conquistas que só podemos facer dende do sector e dende a Unión. Dende logo, ninguna destas asociacións, nin a AG, nin a Escena Galega, nin Audiovisual, nin a Academia de Audiovisual, nin ningunha asociación profesional é un ente etéreo ou unha inteligencia artificial. Son a xente que a conforman, son a vontade colectiva, somos nós. Todas e cada unha destas asociacións, comentando pola nosa, precisamos de vós, dos socios, das socias, dos corpos asociativos fortes, porque custa moitísimo desfacer as cousas, pero moi pouco desfacelas. Isto non o podemos consentir, non podemos dar ningún paso atrás. A nosa defensa é a nosa unión. Todas estas verdades tiñas moi claras o noso compañeiro Xavier Deive, o que hoxe imos celebrar. E xa para rematar, gustaríanos traer a este escenario unhas palabras que lle escoitamos a Irea, a súa filla, hai pouco nunha entrevista, e decía de seu pai que Xavier Deive traballaba desde o amor, non polo ego. Pois, por ese amor, viva o teatro, viva María Casares.